Qué fermoso entrar nun salón tan institucional, con tantas autoridades, e aínda así sentirse plenamente en familia. Mirando á esquerda e á dereita, ver caras coñecidas, caras que nos lembran a momentos felices das nosas vidas e que nos provocan esa seguridade de estar en casa, de estar en familia. Prelados das 5 dioceses da provincia eclesiástica de Santiago, autoridades eclesiásticas, autoridades civís, compañeiros dos medios de comunicación, familia, gran familia da Igrexa Católica en Galicia. Benvidos a este acto tan especial, tan fraterno. Por primeira vez, as 5 dioceses van presentar de forma conxunta a súa memoria económica e de actividades da Igrexa en Galicia. Imos coñecer esta mañá as cifras, pero sobre todo as historias humanas que están detrás de todos eses números. Diocese de Lugo, Diocese de Ourense, Diocese de Mondoñedo Ferrol, Diocese de Santiago, Diocese de Tui Vigo. Todos xuntos da man faremos hoxe balance neste fermoso Salón de Compostela para saber que fixemos, onde estamos, cal é a fotografía actual da Igrexa Católica en Galicia e quizáis a pregunta máis importante da mañá: cara onde imos como Igrexa Católica en Galicia. A presentación que lles imos relatar é froito do traballo conxunto de moitas persoas de forma voluntaria, de forma desinteresada, procedentes destas 5 dioceses. É de xustiza que para eles sexa o primeiro aplauso desta mañá. Sabías que a Igrexa de Galicia ten case 2000 anos de historia? Dende que a mensaxe de Xesucristo chegou a nosa terra, a fe cristiá, a través dos séculos e ata día de hoxe, transformou e segue transformando a vida das persoas. Testemuña disto é a nosa cultura, arte e edificios. Cada xesto, cada acción, falan da xenerosidade e entrega que vivimos como don e tarefa de ser cristiáns en Galicia. Xestos e accións que levaron a persoas de todas as idades, de todos os carismas, comunidades, parroquias, servizos e ministerios a facer posible accións pastorais. Accións evanxelizadoras. Accións celebrativas. Accións asistenciais. Accións educativas. Accións culturais. As dioceses de Galicia queren visibilizar a todas estas persoas e realidades. Por primeira vez, unímonos para presentar a memoria de actividades da Igrexa en Galicia. Este é o noso tempo. Somos Igrexa en Camiño. Cando San Francisco de Asís oraba ante o Cristo de San Damián, pedía ou dicía: Señor, fai de min un instrumento da túa paz. Todos somos ou todos debemos ser instrumentos de paz dunha Igrexa que durante máis de 2000 anos leva transformando o corazón de millóns e millóns de persoas. Neste escenario acompáñanme 4 instrumentos de paz. Como hai certos nervios, nalgúns casos, porque hai máis experiencia ou menos experiencia a hora de falar en público, o importante é que en todo momento sintamos que estamos en casa, que estamos nun fogar, chamado Igrexa, que estamos en familia e que podemos expresar o noso parecer sobre a situación actual da Igrexa. Celia Sánchez, moi bons días. Hola, bo día. Como saben, unha UPA é unha unidade pastoral que agrupa varias parroquias.
unha familia de comunidades, unha parroquia de parroquias a hora de traballar e de atender naqueles aspectos a unha parroquia que non pode atender esa unidade por si mesma. Celia vive en Meirás. Sí. Celia é unha das persoas máis relevantes na súa parroquia pola súa función como catequista, ela é nai de familia, membro activo. Enumero a cantidade de equipos nos que traballa: Consello Pastoral da UPA, o Consello Arciprestal, o Consello de Parroquias Rurais Claretianas, o Grupo de Biblia e Oración, a Adoración ao Santísimo, Toller da Palabra. Celia, que hai detrás de unha vocación tan grande? Detrás de unha vocación tan grande, penso que como detrás da maioría das vocacións está o Noso Señor. O Noso Señor é a pedra angular a que move todo. Entón, desde o Papa Francisco, non hai moito, eu escoitei que a Igrexa é o lugar da evangelización, o seu cometido é evangelizar. Entón, eu como catequista séntome evangelizadora. Levo 29 anos exercendo pois esa labor, cos padres claretianos levo 19 anos xa. E a verdade é que non podo expresar con palabras o que para min é ser catequista. É algo que me atrae, é algo que levo dentro. Empecé moi noviña, con 12 anos, e é algo que levo aí. Entón, o que eu intento transmitir aos nenos na catequese é esa evangelización, esa catequese que eu tamén recibí no meu momento. Temos algo moi importante que a min encántame, que é o oratorio dos nenos. Ali levámolos. E a miña idea, o meu pensamento e o que eu quero é que eles aprendan a sentir a Xesús con eles. Non só a través das típicas oracións que todos sabemos desde pequeniños, sí, senón que eles sepan interiorizar e que en calquera sitio poden falar con Xesús. Non fai falta que sea a igrexa, non fai falta que sea o oratorio, a catequese, que se teñen un problema, eles poden cerrar os seus ollos, buscar un sitio tranquilo e falar con Xesús, decirlles os seus problemas, todos. De feito, moi brevemente, en unha ocasión faltábamos un grupo de pequenos de terceiro de comunión, e andábamos locas buscándoos por todo o convento de Baltar, que é moi grande. E cando os encontrámoslos no oratorio. Nenos de 8 anos sentados, caladiños, en total silencio, cas mans encima das pernas, como lles enseñamos, e os ollos pechados, así. Entón eu pregúntolles, pero hoxe non vos toca, que facedes aquí? E unha das nenas dime, Celia, es que nos queremos encontrar todos los sábados con Jesús para contarles nuestras cosas. O sea, eso... Cantos anos tiña esta nena? 8. Entón, eso móvete por dentro, sabes? Di, pois o que estamos facendo, parece que ás veces os nenos están dispersos, pero non, están e cálalles dentro. Outra cousa que quería apuntar, que me parece moi importante de cara ao futuro. Na catequese? Sí, na catequese. Parécenos ao equipo, todo, en representación deles falo, a catequese para padres. A catequese para pais e nais, vémola super importante en vista ao futuro, porque non facemos nada catequizando os nenos. Se cando chegan ás súas casas é máis importante pois que teñen partido de fútbol, que teñen patinaxe, que teñen calquera outra actividade. Entón a catequese queda. Porque tuvemos a experiencia durante 3 anos de pais e nenos á vez. Que pasa? Que ao ser somente a nosa UPA non había máis ao redor. Claro, a donde van os papás? A donde é a mellor oferta e con menos sacrificio. O sea, se ti me das o mismo sacramento por 2 anos e non teño que ir ali, pois collo a túa parroquia, non vou a UPA, a miña. Entón, pensamos que o futuro da catequese para que funcione e que nas casas se viva pois a fe, que se viva a presencia de Cristo, noso Señor, que é o que nos mantén a todos
unidos, e a nosa pedra angular a que nos sostemos é a catequese dos nenos e os pais. E eu, aproveitando que estou aquí, xa non na nosa diócese nada máis, senón unha vez que estamos as 5 dióceses xuntas, que bonito sería poder camiñar todos xuntos, ahora que estamos tamén co do Papa Francisco no camiño sinodal. Pois que mellor sinodalidade. E eu que penso, de verdad, que é moi necesario que os pais sean catequizados. Failles moita falta aunque eles pensen que non. Gracias. Moitas grazas, Celia. Javier Acosta, bos días. Hola, bos días. Javier é tamén un laico moi comprometido, neste caso na UPA das Pontes, celebras alí a liturxia da palabra, igual que a Celia, ti és tamén pai de familia, unha persoa que coordina equipos parroquiais, unha persoa que nestes momentos xestiona tamén a administración da UPA, prácticamente exerces como un vicario, poderíamos dicir. Crees que pasa por fórmulas como esta o futuro da Igrexa? Sí, igual que no caso anterior de Celia, xa nos coñecíamos porque eu, pois, na miña adolescencia fui un catequista ali en Meirás, Baltar, e pusemos en marcha pois a centralización da catequesi no convento de Baltar. Cando cheguei ás Pontes, pois hai 12 anos, pois creei unha familia e quixen pois poñer o meu granito de arena tamén naquelas parroquias que me estaban acollendo. De tal forma que pouco a pouco vas collendo responsabilidades, vas dándote a entregarte aos sacerdotes para que teñan xente de man tamén, porque a veces, moitas veces, o fai o sacerdote chega ata onde chega, co cal nós, o que creo eu, é que os laicos temos que dar un pasoiño ao frente. No meu caso, en As Pontes, dende hai un ano e medio co sacerdote Juan Pablo Alonso, estamos formando un bo tándem e nos estamos repartindo unha área que ronda unha extensión de 200 km cuadrados. É dicir, collemos 3 concellos distintos, a separación máxima entre dúas iglesias principais é de casi 50 km, co cal o sacerdote non pode estar en todos lados. E nós, os laicos, que somos xente normal, xente da rúa, xente como a todos vós, estamos coa xente. E a xente ali, por exemplo, o tema da liturxia da palabra, o asumiu bastante ben. Porque nós somos un complemento dos sacerdotes. E ante a falta de vocacións, o que fai falta é que os laicos demos un paso frente. Que non esperemos a que o sacerdote diga que había que facer. Non, oye, vamos facer, porque xa sabemos como traballa o sacerdote, e démoslle tamén un pouco de traballo feito para que ele poda dedicarse tamén a outras partes, a preparar as homilías, a labor cos enfermos, a administración de sacramentos. Penso que nese sentido temos tempo tanto para as familias como para atender a nosa gran familia que é a Igrexa, que é o fundamental para nós. E seguimos camiñando nese sentido nunha igrexa en sentido misionero, que non somos dunha parroquia, senón que formamos dun conxunto. E dentro dese conxunto hai distintas sensibilidades, distintas, ali nas Pontes temos Roupar, que é moi rural, pero temos As Pontes, que é unha vila, e temos Somozas, que é outra zona rural, pero temos iglesias máis pequenas, Capela das Farrapa ou do Fronzal, onde o noso obispo tivo o honor de ir ali a celebrar unha misa e a xente quedou encantada co noso obispo ali. Que importante é a vocación dos laicos, pero que imprescindible é a vocación dos sacerdotes. E que bo coñecer exemplos de tándem entre unha vocación sacerdotal e a vocación de un laico entregado, en definitiva, tamén a esa gran familia da Igrexa. Os sacerdotes son maestros da palabra, pero agora máis que nunca tamén se lles pide que sexan maestros da escoita. Comprendemos esta clave escoitando a Pablo César González Carballo, que é responsable da Unidade de Atención Parroquial de Ribadavia. Son Pablo e estou de cura na zona de Ribadavia
na zona do Ribeiro, en concreto pois na parroquia de Ribadavia e unhos povos do alrededor que forman unha unidade de atención parroquial. Ali estamos 2 curas desde hai xa 9 anos traballando en equipo en toda esa zona. En este mundo e coas circunstancias que ten tamén podemos preguntarnos si esta igrexa e os curas seguimos sendo necesarios, seguimos tendo algo que aportar neste momento. E eu coido que sí. Cuando miramos para os primeiros momentos da vida da igrexa, que naceu nun contexto social complicado, aqueles pequenos grupos de persoas que se xuntaban nas casas para compartir a palabra, celebrar a Eucaristía, para tamén ver as necesidades que tiña cada un e axudarse, tratar de que ninguén pasase ningún tipo de penurias, pois hoxe vemos que nas nosas pequenas comunidades podemos vivir algo parecido. Hai pouca xente, tamén ten as súas pobrezas, non de pan e teito como naquel momento, pero sí a veces de compañía, de cariño, e a palabra do Señor sigue dando resposta tamén a estas situacións. Por eso creo que a Igrexa sigue sendo moi necesaria e sigue tendo moito que aportar. E os curas, eu creo que tamén, os curas que en algún momento da historia recente pois fixemos un pouquiño de todo ou fixeron un pouquiño de todo, dende animar social e culturalmente os povos, dende acompañar a xente en situacións complicadas, dende ser a veces incluso pois hasta axentes sociais. Hoxe os curas pois temos que seguir sendo os que acompañamos, os que celebramos os sacramentos e sobre todo os que escoitamos. Quizás nos enseñaron a ser maestros da palabra e hoxe temos que aprender a ser maestros da escoita, aportando lóxicamente esa palabra necesaria e oportuna para as situacións que vive a nosa xente. A presencia do sacerdote da Igrexa no mundo rural sigue sendo unha tarefa apaixoante e sigue sendo tamén un reto para todos nós e, en definitiva, o que lle dá sentido a nosa vida como cregos e como testemuños de Xesucristo neste momento e neste mundo. Ramón Gribertitegui é misioneiro salesiano. Estivo en Venezuela máis de 60 anos. Máis de 40 no estado Amazonas. Estivo ademais compartindo esa experiencia de vida co seu irmán. Tivo que regresar a Ourense por cuestións persoais, tamén por cuestións da situación que está atravesando ese país irmán de Venezuela. O resumo que vostede sempre fai da misión é sufrir e gozar coa xente alá onde vas. Don Ramón, bos días. Buenos días. ¿Tienen el pinganillo listo ahí? Porque soy el único mirlo blanco que no puede hablar en gallego. Me perdonan, pero yo salí de muchacho para Venezuela y en mi casa no es que se hablara mucho en gallego porque mi mamá es gallega, era gallega, pero mi papá no era gallego. Entonces el gallego que aprendíamos era en la calle, en la escuela. Pero después me fui más de 60 años en otro sitio sin hablar gallego, entonces ahora regresé, estoy aprendiendo de nuevo. Yo espero que dentro de un tiempito me oirán hablar en gallego. Pero tengo que decirles únicamente esto, que el misionero no es aquel personaje que nosotros teníamos ahí en la imaginación. Yo después, cuando llegué a ser misionero ahí en el Amazonas, me di cuenta que era otra cosa. El primer misionero es el Espíritu. El Espíritu Santo nos adelantó a todos los misioneros cuando llegamos a una tierra. Cuando nosotros entramos dentro de una cultura, dentro de un mundo nuevo, distinto al nuestro, ya el Espíritu llegó antes que nosotros. En la cultura, en la religiosidad, en el mundo de ese mundo indígena con el que nos encontramos, ya puso ahí las semillas el Espíritu. Nosotros lo único que hacemos es tratar de descubrirlas, tratar de ver qué es lo que hay del Espíritu, qué nos dejó el Espíritu en ese mundo. Y hay mucho trabajo, sí, porque es a veces difícil distinguirlo, pero sí está ahí presente.
Me tocó vivir en unas comunidades en el estado Amazonas, donde en la zona, en la parroquia donde nosotros estábamos, eran más de 20 etnias distintas, con su lengua, con su cultura, con su manera. A pesar de que hay un común denominador que es la cultura amazónica en cuanto a su modo de vivir, etc., la lengua, la religiosidad y todo es distinto uno de otro. Los últimos años los pasé con el grupo Yanomami, con el pueblo Yanomami. ¿Qué les digo? Para mí el descubrir el mundo indígena fue un cambio total. Doy gracias a Dios por la gran tolerancia que aprendí ahí a vivir. La Amazonía es el reino de la diversidad. Todo es distinto. Una riqueza inmensa a nivel ecológico, a nivel humano. Y eso nos obliga a nosotros a ser tolerantes, a ir aprendiendo. Yo seguro que aprendí mucho más de ellos que ellos aprendieron de mí. Estoy consciente y doy gracias a Dios por esa gran lección que me dio, de ser tolerante con todas las culturas y todos los mundos que uno va encontrando y tener un gran respeto por esas personas que son verdaderamente maravillosas. Dios está antes que nosotros en el alma de cada persona que encontramos. Somos nosotros los que tenemos que ir buscando cuál es esa estela que Dios dejó en el alma de cada persona. Mi vida como misionero se dedicó a eso. El Papa Juan Pablo, creo que fue este año, el día de la jornada misionera, hablaba precisamente del capítulo, creo que 22 de Mateo, donde se habla de el envío a buscar entre todos los caminos, por todos los caminos, a la gente para invitarla a la boda. Y yo en eso resumo la vida del misionero. Somos enviados, pero enviados ¿para qué? Para llamar a alguien ¿a qué? A algo feliz, a la felicidad, a una boda, a un banquete. Yo creo que eso es la vida del misionero y la vida del sacerdote y de todos nosotros que somos misioneros, no solamente los sacerdotes, sino los laicos. Somos llamados a dar un mensaje, pero para que esa gente venga y busque la auténtica felicidad, la felicidad que es la que nos espera en Dios. Muchas gracias, San Ramón. Que privilexio esta mañá concentrar en tan pouco tempo testemunhas de vida que teñen valor e darían para estar horas e horas seguramente compartindo coa riqueza do corazón exemplos de entrega absoluta á Igrexa, exemplos de entrega absoluta a Dios. Querido Javier García, bos días. Bos días. Javier é delegado de Xuventude e Infancia de Primeiro Anuncio na Arquidiócese de Santiago de Compostela. Javier, o que me gustaría que respondeses esta mañá é si chegou realmente o momento de apostar de forma firme por eses novos camiños de evangelización. Hombre, yo creo que para la Iglesia sí ha llegado el momento, no solo ahora, sino siempre, de la evangelización. El hecho de que aquí en la diócesis de Santiago don Francisco decidiera poner en marcha una delegación de Primer Anuncio muestra al mismo tiempo la sensibilidad de no solo llegar a los que participan o vienen a la Iglesia, sino de pensar también y tener la sensibilidad suficiente para llegar a los que están fuera de nuestros muros, de nuestras sacristías. Por eso la delegación de Primer Anuncio al final es el deseo de que la Iglesia no sea solamente el grupo de los que participan, de los que vienen, sino también de tener esa capacidad, como nos explicaba en la misión, ¿no?, de poder por lo menos llegar a todos. Es una propuesta, no es una imposición, sino más bien es un mostrar lo que en la Iglesia vivimos para que el mundo lo pueda conocer, ¿no?
Tengo la suerte también desde hace años que estoy trabajando con jóvenes. En general la gente, no sé, a los jóvenes los etiquetamos enseguida, nos dan un poco de miedo, ¿no? Yo disfruto mucho con ellos. Creo que esta generación es mejor que mi generación a nivel de fe. Los jóvenes que hay pues alrededor de la iglesia en general son jóvenes que se comprometen mucho y que luego también tienen esa sensibilidad, esa capacidad, ¿no? Allá en el instituto, en la universidad, donde están, también de compartir su fe sin prejuicios. Yo recuerdo que en mi época, cuando era yo joven, me costaba mucho más hablar de Jesús, de la pasión que tenía por el Evangelio. Sin embargo, estos jóvenes de ahora no tienen tanto prejuicio. Por eso ellos me han enseñado también la manera de poder llegar y juntos poder llegar a aquellos que no están dentro de nuestros muros, sino pensar en todos, ¿no? Sean cristianos, no lo sean, sean ateos, tengan otra condición, indiferentes, como la mayoría, y poder proponerles el Evangelio. Gracias, Javier. ¿Cal é a diferencia entre... Aplaudimos. ¿Cal é a diferencia entre ser maestro e ser profesor? Ten unha moi boa resposta Sonia González, que é directora do Colexio das Mercedarias de Ferrol. Soy Sonia González, soy religiosa mercedaria y soy maestra. Y estamos en el Colegio Sagrado Corazón, en la ciudad de Ferrol, y es un colegio que pertenece a la institución de las religiosas de la Orden de Nuestra Señora de la Merced. Bueno, digo que soy maestra porque me gusta más decir maestra que profesora, porque el maestro yo creo que se dedica mucho más a la educación integral del alumno, no es un mero transmisor de conocimientos. Y el llegar todos los días al colegio pues siempre es sorpresa, siempre es novedad y bueno, pues ayudamos a recrear la vida de los alumnos, nos recreamos juntos, nos reinventamos juntos. Es importante el tener en cuenta cuáles son los valores que queremos transmitir. Para nosotros, como colegio religioso, como institución religiosa, nos interesa mucho transmitir no solo los valores humanos, sino los valores cristianos y acercar a los alumnos a la persona de Jesús. Siempre digo que lo importante de un maestro es que sea capaz de tocar el corazón de los alumnos para poder transformarlos. No solo nos interesa la educación en la fe como eje vertebrador de toda la labor educativa del colegio, también nos interesa mucho la dimensión social. Queremos que nuestros alumnos salgan del colegio siendo personas solidarias, siendo personas comprometidas, generosas, que sean capaces de establecer vínculos con la propia institución, con el propio colegio y llevar todos esos valores que les hemos transmitido a los lugares a los que vayan. Y para eso tenemos que darles un entorno seguro, un entorno en el que se sientan felices y luego colaborar también activamente con otras organizaciones sociales que den solución o intenten paliar las necesidades que tienen las familias. Y nosotros, en la medida de lo posible, colaborar también con ellos como colegio y como institución. No podemos olvidar que los alumnos, además de una mochila cargada de libros, a veces vienen con una mochila cargada de problemas. Y entonces, bueno, en la medida en que damos solución a esos problemas, pues ellos también se sienten más felices y más acompañados. Una de mis frases favoritas, o creo que mi frase favorita, que recoge de alguna manera la idea de alumno, la idea de educación que nosotros queremos en el colegio, el educar para ser, es que considero que es muy importante lo que hacemos, pero es muchísimo más importante lo que somos, porque a lo largo de la vida lo que hacemos puede cambiar por cualquier tipo de circunstancia, pero lo que somos es lo que realmente nos identifica. Moitas grazas aos catro. Grazas. Moi clara, esa mensaxe de Sonia. Non importa tanto que facemos, senón por que o facemos e, sobre todo, que somos. Por iso o que imos presentar a continuación non é a memoria anual de contas dunha gran empresa,
nin sequera é o balance de actividade dunha organización non gubernamental. O que imos presentar é a resposta cuantitativa a esa pregunta: que somos? E se trata de coñecer que somos, cal é o labor da Igrexa Católica e como ese labor repercute na nosa sociedade, que mellor que resumilo da man de María José Campo, para quen pido tamén un agarimoso aplauso. María José, compañeira xornalista, traballa en comunicación da Diocese de Lugo desde hai máis de 20 anos, con todo o que iso significa de traballo na sombra, de conversa diaria cos medios de comunicación que moitas veces non creen que as noticias relacionadas coa Igrexa Católica teñan interese máis alá do que sai habitualmente nos medios de comunicación. Con esa mesma pretensión de divulgar a información do que se fai na Igrexa, dirixe tamén desde o ano 2021 o programa de televisión de Galicia Polo Camiño da Fe. E con ela imos resumir os datos máis relevantes, simplemente os principais titulares, como diríamos os xornalistas, desa amplísima memoria sobre cal é a situación da Igrexa Católica hoxe en Galicia. María José, bos días. Bos días a todos. A memoria de actividades da Igrexa o que pretende un pouco é dar a coñecer o que é a Iglesia, pero tamén o que fai a Iglesia. Todo o que tedes aquí nesta memoria é posible gracias o compromiso, o traballo, o tempo, a oración de moitísimas persoas. Este acto é ideal porque permítenos poner rostro a todas estas actividades. Por darvos algún dato sobre a actividade celebrativa. Bueno, pois no 2022 en Galicia houbo máis de 8.700 bautizos, case 5.000 confirmacións, máis de 10.000 primeiras comunións e case 1.500 matrimonios. A xente aínda se casa pola Iglesia. Todo isto é posible pois gracias aos nosos 1.200 sacerdotes, case 3.500 catequistas, 1.484 relixiosos e relixiosas, 11 diáconos permanentes, 335 monxes e monxas de clausura. Pero a nosa labor, e tamén o veíamos antes aquí, non é solamente en Galiza, sino que esta misión están realizando tamén 245 misioneiros e 11 familias en misión no estranxeiro. Son moitas cifras, é difícil reter cada unha delas e é difícil, sobre todo, facer unha reflexión do significado, do calado que ten cada unha delas, pero outro dos apartados que está na memoria e que é un apartado ben interesante é o da actividade cultural, o da actividade educativa. Indica que milleiros de familias, leo, continúan confiando na Igrexa para educar os seus fillos. Obviamente coa pretensión de ser coherente, probablemente co que les viven nas súas casas. Pois sí, aquí os datos tamén son importantísimos, porque máis alá de os alumnos que tamén cursan religión na escola, nos centros públicos, nos temos uns 50.000 alumnos que cursan estudos en centros concertados, donde traballan preto de 3.300 docentes. Se falamos da actividade cultural, pois vemos tamén que a Igrexa foi un esforzo polo cuidado, pola conservación, pola custodia de todos os nosos bens, do todo o patrimonio, que está a disposición de todos. No 2022, o ano que se refire a memoria, leváronse a cabo medio centenar de proxectos de construción e rehabilitación. Un dos capítulos da memoria máis especiais polo traballo que supón especialmente, non? Por parte de moitos voluntarios, por parte de moitos traballadores, é o que fala do labor que a Igrexa realiza en materia de actividade caritativa, en materia de actividade asistencial. O razón de ser da Igrexa son as persoas, todas as persoas, pero en especial aquelas que sofren algún tipo de carencia ou necesidade. En Galicia podemos falar de máis de 140.000 persoas atendidas ao ano, de 88 casas para anciáns, enfermos crónicos e persoas con discapacidade. Máis de 9.000 persoas atendidas en centros de asistencia a migrantes e refugiados, 11.500 menores e mozos os que se lles presta axuda en centros tutelados. Falamos de preto de 1.500 persoas atendidas en centros de rehabilitación de drogodependencia. E máis de 18.000 persoas en centros para a defensa da vida e da familia, promoción de emprego, promoción da muller, axuda ás vítimas de violencia. Trátase de unha inmensa labor que fan os traballadores de Cáritas, as parroquias e outras institucións da Igrexa. Pero, e este dato quero lelo ben, tamén gracias á labor de cada un dos
4.645 voluntarios de Cáritas. Con toda esta labor se chegou a axudar a 145.000 persoas. 145.000. Nese documento que teñen entre mans hai un último capítulo que é un capítulo de máxima relevancia porque é o que permite que todos os demais se poidan desenvolver. Capítulo económico. Sí, o máis feo. Efectivamente, a memoria tamén, aparte desas actividades, pues, recolle os datos, ¿no? Os ingresos e os gastos cos que conta a Igrexa Católica. No desglose dos ingresos están as aportacións dos fieis, da asignación tributaria, de patrimonio e de outras actividades. Vemos que a Igrexa en Galicia hoxe financiase pues, gracias á axuda de quen valora e apoia o seu labor, ¿no? Xa sexa a través de donativos ou tamén marcando hoxe na declaración da renda. E no desglose, bueno, pues de gastos, a que destinamos eses ingresos? Pois xa os vamos a ver, non? Actividades pastorais, asistenciais, retribución do clero, de outro persoal, aportacións aos centros de formación, conservación de edificios, etc. Na memoria tamén vemos unha cosa importante que é o resultado da asignación tributaria, o porcentaxe de persoas que marcan hoxe na súa declaración da renta. Entón, os porcentaxes varían, van dende un 20,48% en Pontevedra ou 30% en Ourense. En calquera caso, estamos nestes porcentaxes moi por debaixo da media de España. Pero o importante que queremos recordar é que todos podemos, de alguna maneira, pues, colaborar con labor da Igrexa. Xa sexa con un donativo, xa sexa marcando xe nesa declaración da renta. Entre todos contribuímos un pouco a facer todo isto que está aquí posible. Muchísimas gracias. Moitas grazas, María José, moitas grazas. É difícil resumir as cifras e estivo moi ben resumido, pero teremos tempo de forma individual para analizalas e para entender o que significan. A mellor forma de entender o que significa unha cifra é imaginar unha historia humana detrás de cada número. Historias humanas na Igrexa vívense a diario. Quero que escoitedes a testemuña dunha usuaria de Cáritas Compostela. Yo y mi familia, hace 4 años en pandemia, llegamos de Uruguay aquí a Galicia en búsqueda de empleo y la búsqueda no salió como esperábamos. Al llegar en pandemia fue un poco difícil también la búsqueda de empleo, al no tener papeles más difícil todavía. Yo estuve 1 año y medio sin tener trabajo. Llegué a Cáritas por medio de mi vecina, que ella recibía ayuda también, y así me contacté con una parroquia, la cual luego me ayudó con alimentos, frutas. Cuando comencé a intentar regularizar mi situación, coincidí con una asistenta la cual me informó del programa del arraigo para formación. Pasado un tiempo hice la formación, un curso de operario de limpieza de 100 horas y a través de ese programa luego nos hicieron un contrato de trabajo, el cual conlleva su proceso, nos ayudó el abogado. Y ahora tengo la residencia, una situación estable y trabajo. Que suban ao escenario máis instrumentos de paz. Pilar Farjas, bos días. Pilar é actualmente directora de Cáritas Diocesana de Santiago de Compostela. Aragonesa de nacemento, galega de adopción, galega por completo, galega de feito, profesionalmente unida ao mundo sociosanitario na comunidade, tamén con altas responsabilidades de xestión. Por riba de todo, unha amplísima trayectoria de voluntariado e de entrega absoluta ás persoas que máis o necesitan. Pilar, non sei se debo preguntar pola situación destas persoas, pero tamén quería saber se esta é a vocación máis grande da túa vida.
El servicio público, el mirar a la persona a la cara, creo que es lo que ha impregnado mi vida profesional. Y lo aprendí en sanidad. Si no miras la cara del paciente, no sabes realmente qué solución le puedes dar. Pues también en el ámbito social. Por eso, continuar la acción de voluntariado en mi Cáritas, en Santa Margarita, en mi parroquia, 27 años, colaborando con la Cáritas Interparroquial de La Coruña y después, ante la llamada de don Francisco en Cáritas Diocesana, me pareció que era una oportunidad que me brindaba Dios en tiempo de descuento para darle sentido a cada día. Que futuro crees que deben seguir as Cáritas das nosas diócesis? Por onde crees que vai ir o camiño destas institucións? Sí. Cáritas está allí donde está cada persona que necesita ayuda. Dice el Papa Francisco que somos la caricia de la Iglesia a su pueblo. Y vivir en la proximidad, la respuesta a los retos de personas que encuentran dificultades es la forma más explícita, más viva de saber que Jesús está aquí y está actuando. Por tanto, la actividad de nuestras parroquias en la proximidad que da ante las necesidades es imprescindible. Estamos en el esfuerzo, además de colaborar activamente desde la organización de Cáritas en el proceso de creación de las UPAs, también ahí nos afecta. Pero tenemos que dar respuesta a Cáritas, 77 años Cáritas Española, 50 y muchos las Cáritas diocesanas, han sabido adaptarse a través de atender a las necesidades básicas, economatos, vales, comedores sociales, pacientes con VIH, drogodependientes, copagos, decidme, ayudas técnicas, toda la parte de las viviendas, el factor de exclusión el factor asociado a la exclusión más importante en España y en Galicia, pues con viviendas de acogida, más de 30 viviendas para familias, los centros, albergues para personas sin hogar, las viviendas para personas privadas de libertad de Teixeiro, bueno, el pago de alquileres, de suministros, pero también el afrontar el reto del empleo, la inserción laboral, dotar de dignidad y trabajar por la justicia implica generar entornos de libertad, de autonomía, y eso exige un trabajo y un contrato digno, con un sueldo digno. Por eso el esfuerzo en el empleo, en la formación para la inserción laboral, un ejemplo explícito del trabajo de todas las Cáritas de nuestras diócesis en Galicia, de arraigo por formación, es un ejemplo explícito de un gran esfuerzo organizativo para conseguir de verdad que las personas se encuentren aquí un punto de acogida con permiso de residencia y de trabajo, con las empresas de inserción, el último reto, las empresas de inserción social, generar también empleo para aquellas personas que han quedado excluidas del mercado laboral, también es otro. Y por último, una nueva forma, y ahí creo que nuestras parroquias, nuestras Cáritas parroquiales tienen especial sentido en este momento. La soledad no deseada, las personas, niños, jóvenes, mujeres y mayores que no tienen vínculos familiares ni sociales y quedan excluidos con una nueva forma de pobreza y de soledad. Ahí creo que nuestras Cáritas parroquiales tienen un reto impresionante en el que estamos trabajando y que es una mirada certera a la realidad social actual. Gracias, Pilar. Falaremos agora desa soidade da sociedade como un dos retos principais, non, a abordar nestes momentos. Quero compartir, como estamos en familia, a lectura dun episodio histórico ben bonito. O apostolado do mar naceu en Glasgow, hai máis dun século, en 1920. Alí en Escocia, os mariñeiros facían escala para sair pescar o gran sol. Foi un sacerdote, un home especialmente preocupado pola vida tan dura que leva a xente do mar, sempre marcada pola soidade, sempre marcada pola inquedanza, quen puxo en marcha ese apostolado. Desde alí, desde Escocia, ese apostolado se foi estendendo por todo o mundo. E ao pouco tempo chegou a España. Foi así que nos anos 40 a Dirección Nacional do Apostolado do Mar estaba en Galicia, concretamente en Vigo.
Alí deu os seus primeiros pasos coa construcción do templo votivo do mar, que se fixo grazas a unha iniciativa popular en toda España. Os planos daquel templo foron regalados polo famoso arquitecto Antonio Palacios, que a continuación construiu tamén a residencia de Orfos do Mar. 100 anos despois, 80 anos despois, que significado ten ese apostolado do mar, hoxe denominado xa de forma común en todo o mundo Stella Maris? Preguntamos a Mariel Larriba, que é directora do Centro de Marinos Stella Maris en Vigo. Bos días, Mariel. Buenos días y muchas gracias por invitarnos a participar de esta presentación. Bueno, pues nosotros en un entorno donde se habla de peces, hablamos de personas. Yo creo que eso es lo importante. Nuestra misión es ser testimonio de la humanidad de Cristo en ese entorno marítimo y portuario. Efectivamente, nuestro estado de bienestar pues, ha ido generando con el paso del tiempo instituciones que se ocupan de los problemas apremiantes de nuestros pescadores, ¿no? El Instituto Social de la Marina, etcétera. Pero hay muchos que quedan fuera de esa cobertura y ahí es donde nosotros tratamos de focalizarnos y sobre todo de actualizar nuestra misión a la realidad del mundo marítimo de hoy, ¿no? Cuando uno pasa las fronteras, las puertas de un puerto, nos encontramos ante la aldea global. Las tripulaciones son una mezcla de culturas, de idiomas, de creencias enorme y así son las personas a las que nosotros atendemos. A los que atendemos fundamentalmente no los vemos porque están más allá de la línea del horizonte. Son personas que están pues, la mayor parte de su tiempo en alta mar. Por tanto, nosotros tenemos que establecer optimizar los recursos y nuestra atención para ese poquito tiempo que están en tierra o para ayudarnos de la facilidad que las comunicaciones dan hoy de establecer relación con esas personas. ¿Qué pretende ser Stella Maris? Pues en palabras del director nacional, pues ser un hogar lejos del hogar. Pilar hablaba de esa soledad y efectivamente la actividad es de por sí dura, tiene un impacto negativo sobre las personas que viven mucho tiempo alejados de sus familias y comunidades. Entonces, esa es la labor de Stella Maris. Y digamos en el entorno portuario nosotros tenemos la suerte, la gran suerte de que el obispo promotor del apostolado del mar en España es nuestro obispo, don Luis, lo cual pues facilita mucho todas las cosas, pero también tenemos la complicidad de las instituciones. En el puerto de Vigo, el puerto de Vigo ha sido sensible a esta circunstancia y tenemos un local donde podemos atender a pie de puerto a los tripulantes. Atendemos. Claro, es una labor muy específica, muy concreta, ¿no? Pues en torno a unas 300 personas y a sus familias, los que ya se han asentado en España. La mayor parte de ellos no son españoles, son africanos, proceden de países donde se practica la pesca tradicional, que llegan aquí buscando empleo sin nada más. Entonces tenemos que ayudarles a integrarse con formación, con búsqueda de empleo y tratamos a las tripulaciones también de esos cruceros enormes que vemos llenos de turistas donde a lo mejor hay 100 tripulantes que tienen horas contadas para bajar o en los barcos de la Marina Comercial donde se optimizan también las tareas y tienen muy poquito tiempo. La atención pastoral de toda esta gente es prácticamente inexistente por esas circunstancias y todo eso es lo que nosotros tratamos de paliar. Muchas gracias, Mariel. Muchas gracias. Xosé Manuel Domínguez Prieto, bos días. Xosé Manuel é doutor en filosofía, autor de máis de 70 libros sobre filosofía, psicología, acompañamento. En 2013 renunciou á súa praza de profesor para asumir a dirección do Instituto de Familia de Ourense. Xosé Manuel, estamos falando de soidade, non só soidade no mar, tamén soidade en terra. Moitas veces, cando as familias non están ben, a sociedade non está ben. Existe unha gran correlación entre que as familias estean ben e que a sociedade na que se integran esas familias estean ben. En que consiste o teu traballo? En que consiste esa institución que fai tanto ben as familias e, en consecuencia, tanto ben a sociedade? Pois, no ano 2013, do Leonardo, o noso obispo de Ourense, tivo unha moción, unha intuición
de que había que crear unha institución que chamou Instituto da Familia, justamente para atender a esa nova pobreza, para crear un instrumento por unha banda de atención a familias e as persoas e por outra banda de atención a xente que atende as familias, porque non abonda a boa vontade, hai que formarse ben, hai que formarse ben. E, pois, naquel momento, co apoio de, sobre todo, de algún sacerdote que despois foi nomeado arzobispo de Santiago, arrancamos, foi esencial o seu apoio, arrancamos con 5 panes e 2 peixes. Os 2 peixes estamos aquí, que é Isabel de Aguiar e eu, que nos pusemos a pleno rendimento, e 5 panes que era o noso tempo. Pusémoslo a andar soñando que podía ser algo grande para Galiza. De feito, a primeira acción que fixen foi ir falar con don Alfonso, con don Luís, con cada uno dos bispos para decir, isto nace en Ourense, pero para as 5 dióceses. Así que nos pensamos. De feito, por pura gracia de Deus, porque isto foi para min, foi, e para Isabel e para min e para os que traballamos en toda a familia, é un asombro cada día ver como se multiplican os 5 panes e 2 peixes, porque nos desborda, porque é asombroso, porque a acción do Señor está clara, pois ao final estamos atendendo a máis de 2.000 persoas en directo en toda Galicia. Damos cursos de formación sobre acompañamento familiar e a todos os niveis, pues con convenios en universidades por todo o mundo, e chegamos a miles de persoas como docencia, porque ao final descubrimos que non hai evangelización se non sabemos acompañar. E acompañar non é facer compañía, non é facer terapia, non é só escoitar, inda que hai que saber escoitar, é facer o camiño de Maús, sair o camiño, camiñar co outro, escoitalo, saber que preguntas facer para que outro se detenga e descubra cal é a súa verdadeira historia, non a da que se está magoando, sino cal é o sentido fondo da súa historia, confrontalo, provocar nel nunha metanoia e ao final unha metacardia, un cambio de corazón, para que él decida volver á comunidade. Eso é o que nos dedicamos ahora toda a familia. Temos un equipo pois de 9 persoas en Ourense e 20 e tantas por todo o mundo, porque temos colaboradores ahora por todas partes. A nosa vocación é para de servizo, por suposto, a diocese de Ourense, pero a toda Galicia. Os señores bispos así o saben. E, de feito, pues, temos colaboraciones pues, en moitas partes e con colexios e con dioceses, pero ao final é o tema do acompañamento como método eficaz ao servizo da pastoral, ao servizo das persoas, pues, coallou moi forte e, bueno, e agora temos pues, eso, seguidores, imitadores e xente que colabora con nós, pues, ahora mismo en todo o mundo. Estamos, pues, ahora mesmo, por exemplo, en España temos presencia en 20 tantas dioceses, sobre todo Murcia, Andalucía, canto máis lonxe máis nos chaman. Temos moita colaboración con pastores evangélicos. Por exemplo, damos formación a todos os sacerdotes del Huila en Colombia, de Chihuahua en México, para acompañamento. E despois temos pues, diariamente a enorme alegría de descubrir cantas persoas pues, por pura gracia de Deus están pues, beneficiándose desta iniciativa que foi un soño de Leonardo e que é un apaixonante traballar nesta viña ao servizo de Galicia. Estades formando a máis de 5.000 persoas en todo o mundo. Sí, porque tenemos primero un máster internacional universitario avalado por la Católica de Ávila y por la Francisco de Vitoria y ahora también por Chile y por... pero despois temos moitísimos cursos online con titores personalizados. Claro que se está multiplicando este mes, solamente este mes estamos atendiendo creo que 600, por ejemplo, ahora mismo estamos atendiendo a 400 profesores de toda España que están aprendiendo a hacer acompañamiento educativo cristiano, ¿no? Pero despois a 1.000 e pico de acompañamiento en el ámbito, pues, será lo tanto espiritual, o sea, que entonces... E nos demandan máis, buscamos máis colaboradores e, bueno, e é un ensaio do meu asombro e da miña alegría, ¿no? A primeira vez que me planteou don Leonardo isto, eu tiña unha invitación para ser decano dunha universidade e dixen que non. E me dixo don Leonardo, mira, ti verás, pero xente como a ti en Madrid e en outros sitios hai moita, pero aquí é onde hai que traballar, onde estás, ¿no?
e como estou casado con unha orensana e pues, era o momento de facer algo así potente nos meus últimos anos productivos en sentido apostólico e persoal, así que é unha felicidade decir que sí ao Señor e por estos 2 peixes e 5 panes é o mellor que me pasou con diferencia, ¿no? Pois noraboa pola decisión. Que palabras se vos ven a mente se digo Ano Santo? Que significan esas risas? Esforzo, sacrificio, traballo, suores ás veces. Significa oportunidade, significa tradición e, sobre todo, neste lugar no que estamos, significa éxito. Quen está agora nesa tesitura é o Santuario Mariano do Corpiño, un lugar emblemático na relixiosidade popular galega. Eva Moedo forma parte do grupo de atención pastoral do Santuario e deixou tamén para nós esta mensaxe. Estamos aquí no Santuario da Virxe do Corpiño, en Lalín, e o meu nome é Eva e son membro da Cofradía da Virxe do Corpiño. No século VIII, neste lugar vivía un ermitaño e cando falleceu o seu corpo tobouse incorrupto e os veciños do lugar construíronlle un monumento donde depositaron o seu corpo. No século XII, este lugar que estaba totalmente olvidado en ruínas, un día uns nenos pastores subiron cos seus rebaños e formouselles unha gran tormenta. Entonces buscaron refuxio e metéronse no lugar onde estaba enterrado o corpo do ermitaño. Eles entraron no lugar e viron un resplandor moi grande e nese resplandor viron a unha señora moi guapa con un neno no brazo esquerdo e un ramo de flores na man dereita que con moito cariño lles dixo que fixeran a sinal da cruz. Eles fixérona e parou totalmente a tormenta. En días sucesivos, a Virxe segueuselle aparecendo aos nenos, solamente aos nenos. Entonces, o 24 de xunio, o párroco de San Pedro decideu organizar unha procesión hasta o lugar. E ese día sí se lle apareceu a todo o pueblo e a máis aos nenos. Por eso, o día grande da celebración da Virxe do Corpiño é o 24 de xunio, coincidindo co aniversario da aparición a Virxe a todo o pueblo. Dende o pasado 23 de xunio do 2023 estamos en Ano Santo aquí no Corpiño. Durante este Ano Santo pódese ganar a indulxencia plenaria e o noso lema, o lema utilizado é hacer la señal de la cruz, que foron as palabras que lle dixo a Virxe aos nenos cando se lle apareceu. O Santuario do Corpiño está formado por diferentes grupos. Aquí como lugar de oración, pois hai un grupo de oración, hai adoración ao Santísimo, hai un grupo de liturgia que prepara todas as celebracións moi minuciosamente, un grupo de pastoral, o grupo de Cáritas, é un centro de referencia da zona, da súa unidade pastoral que está formado por 11 parroquias e ademais é centro de referencia en Galicia por peregrinacións e por visitas ao largo dos 365 días do ano. A Virxe díxolle aos pastores: «Haced la señal de la cruz». Esta é unha clara invitación á oración, que a oración calma calquer tormenta que se aparezca na nosa vida diaria. Grazas aos tres. Estamos na parte final deste acto conxunto das 5 dioceses de presentación da memoria económica e de actividades da Igrexa en Galicia e facémolo agora, para rematar, poñendo o foco nos santuarios, no cuidado do patrimonio e no seu valor cultural. Daniel goberna San Román e párroco da diocese de Tui Vigo. Bos días. Vamos a utilizar este micrófono. Daniel é o responsable de 4 parroquias na Costa de Oia. Capelán no Hospital Álvaro Cunqueiro, prefecto de Música da Catedral e delegado diocesano para o xubileo 25.
Nas súas parroquias, don Daniel, restauraron varias pezas dun patrimonio que é numeroso e que é moi bo ademais. Sí, a presenza dos monses no mosteiro de Santa María de Olla pois foi como un centro de irradiación de arte en toda a zona, e todas as parroquias da zona están sembradas de verdadeiras xoias arquitectónicas, en retablos, en pinturas. E, bueno, aproveitando, pois, a gran presencia de peregrinos, de visitantes, de turistas, pois tentamos de recuperar e, sobre todo, de sensibilizar primeiro a xente das comunidades, da riqueza que ten, de sensibilizar na sensibilidade polo arte, de redescubrir o arte para refrescar a nosa fe e o que nos pode servir a nós. E, bueno, pouquiño a pouco, graniño a graniño, pois temos ido adiante con iniciativas para restaurar, pois, a fai pouquiño nunha parroquia moi pequeniña que iban ao mellor 14, 15 personas a misa, pois temos juntado 5.000 euros, axudounos o Concello tamén, para restaurar, pois, unhas pinturas únicas no Concello tamén. Moitas grazas, Daniel, moitas grazas. Mari Carmen López, coñecida como Mari Carmen Chipe. Así é. Voceira da Xunta de Confrarías da Semana Santa de Viveiro, irmá maior da Irmandade de Mulleres da Santa Cruz. Mari Carmen, falamos dun contexto no que o mundo espiritual convive plenamente co mundo turístico e incluso co mundo económico, falando en termos cuantitativos. Como se pode confluir dentro dese contexto sin que a fe perda o verdadeiro valor e o sentido que ten? Efectivamente. Temos unhas Semanas Santas en Galicia, como no resto de España, a cal mellor. Creo que non hai que comparalas, cada unha ten a súa idiosincrasia, pero cada unha ten un distintivo especial. A Semana Santa de Viveiro, declarada de interese turístico internacional no ano 2013, ten un gran orgullo, como non, de ser unha actividade relixioso, cultural, turística, é dicir, move moitos aspectos da vida social e humana. Ten unha trayectoria turística grandísima, ten un valor cultural enorme, pero non podemos olvidar que a base esencial do que representa a Semana Santa ten unha identidade que é o valor espiritual e relixioso. Se olvidamos eso, todo o que estamos a representar coas procesións non tería sentido. Pois ben, eu quero manifestar aquí humildemente, non son unha gran oradora, ni manexo un galego normativo, falo desde o corazón. Levo a Semana Santa de Viveiro como outras moitas actividades culturales e religiosas no meu pobo con un sentido grande de comunicar esa religiosidade que debe de predominar na Semana Santa. Estamos formando unha xunta de cofradías con 8 cofradías e os 2 párrocos da UPA que pertenecen á mesma, onde hai unha cordialidade de traballo, e nas 15 procesións que mantemos vivas, que son fruto dunha herencia de cando os frailes nos cenobios vivían neses mosteiros, neses conventos, eses actos litúrxicos, eses actos propios da vida, da pasión de Cristo, chegaron a nós a través de franciscanos e dominicos con esa gran riqueza, e que hoxe nós, dentro da Xunta de Cofradías, valoramos moitísimo. Volvo a repetir que para que a xente poida vivir esa Semana Santa
representando o que foi a pasión de Cristo, donde el se entregou por nosotros, pasando o calvario que pasou, pois témolo que representar con orgullo nesas grandes procesións lúdicas, outras máis humildes franciscanas, pero témolo que representar con ese sentido de que hai que transmitir ese sentimento de esa institución da Eucaristía que representamos nas procesións, ese acto sublime da resurrección, que é un dos principales momentos para o cristián, pero transmitindo, volvo a repetir, o sentimento religioso. Dentro das diferentes procesións, actos litúrxicos, participa moita xente que pode ser creente, non creente, practicante, non practicante. Pero creo que hai un valor importante, é que se hai unha persoa que participa simplemente levando un santo, eleva-o con respeto e mira aquela virxen de dolor pola pérdida do fillo, estamos transmitindo algo e podemos achegarnos a esa sociedade que aunque nos parezca que ao mellor está máis lonxe que os que estamos cerca, quizá esteñan eles moitos máis pretos de podelos aproveitar para ese gran sentimento. Eu non teño máis que decir que a través das Semanas Santas e das cofradías pode facer moita labor, porque encontrámonos con miles e miles de cofrades, como no caso de Viveiro, e que aí, pouco a pouco, a través das familias, a través das distintas cofradías, podemos chegar á súa vida religiosa. Teño orgullo de decir que a Semana Santa de Viveiro é unha Semana Santa sentida. Mari Carmen, falas un galego precioso, sobre todo polo significado das palabras que dis, sobre todo por eso. Dicía Daniel que a Igrexa en Galicia é depositaria dun amplo e moi rico patrimonio cultural. José Criado é o director do Departamento do Santuario de Peregrinacións da Diocese de Lugo. José, bos días. Hola, bos días. A fe do pobo de Deus xerou unha historia, sigue xerando verdadeiros tesouros no eido das artes e no eido da cultura. Cal é a túa experiencia nesta materia? A fe non se viviu ao longo da historia dunha forma privada, senón que a fe sempre foi compartir, e tamén na devoción popular, e tamén pois nos distintos campos da cultura. Por iso a arte é tan importante, segue sendo para o pobo de Deus unha forma de contemplar a Deus a través da beleza, daquilo que é capaz de facer o ser humano coas nosas mans para chegar a Deus. Por iso a Igrexa en Galicia esfórzase por coidar, por conservar, por custodiar este patrimonio que temos, que é de todos, que recibimos das xeracións anteriores, pero que temos a necesidade de coidalo, é dicir, que temos historia, pero miramos cara ao futuro, miramos cara adiante. Pero certamente son moitos os desafíos que temos hoxe en día na historia en Galicia, na transmisión do patrimonio. Entre eles sinalamos pois que é difícil que temos a falta de moitos recursos humanos e tamén pois a perda da poboación, entre outros moitos. Pero desde as dioceses de Galicia estáse a asumir estes retos e faise un gran traballo neste eido cada día. Dedicamos recursos propios a intentar conservar o patrimonio e dedicamos moitos esforzos para que o noso patrimonio siga vivo, para que non se perda, para que non quede esquecido, senón que o coidamos e intentamos tamén transmitir así a testimonio da fe ao noso pobo. Un patrimonio que temos nas nosas catedrais, nos museos diocesanos, catedralicios, nos mosteiros, en centos e centos de igrexas que temos por toda a nosa querida Galicia.
Pero tamén hai outro patrimonio inmaterial, como son, por exemplo, os camiños de Santiago, ou como son tamén pois as procesións e todos os actos de piedade do noso pobo, como, por exemplo, na nosa diocese de Lugo, a ofrenda do antigo Reino de Galicia ao Santísimo Sacramento na Catedral da nosa diocese. Todos estamos de acordo, eu creo que todos estamos de acordo en que é imprescindible manter o patrimonio en bo estado. Coidar o patrimonio, rehabilitalo, traballalo, pero nun acto destas características, no que estamos falando tamén do capítulo económico que supón algo así, non debemos obviar que hai un esforzo forte por facer por parte da Igrexa. Certo, hai un esforzo moi forte, un gran esforzo en poñer en valor todo este patrimonio sendo propio do pobo de Deus, do noso pobo. Pero tamén é necesario coidalo, coidar a fe é o primeiro. Se os sacerdotes coidamos a fe das nosas parroquias, dos nosos parroquianos, pois eles tamén coidarán o noso patrimonio e axudaránnos a mantelo ben, a mantelo vivo. Pero temos horizontes tamén nas nosas dioceses, como, por exemplo, a posta en marcha do depósito de bens culturais na nosa diocese de Lugo, un proxecto pioneiro, un proxecto en garda que garda, custodia e estudia pois moitos dos bens que a Igrexa ten en Lugo e que implica tamén a comunidades parroquiais, administracións, profesionais, investigadores e tamén persoas que se dedican á restauración de bens do patrimonio cultural. Tamén decir que a Igrexa sigue dialogando hoxe en día para poder colaborar con entidades civís, coa universidade, con escolas de restauración, coas forzas e corpos de seguridade do Estado, poñendo así en valor todo o noso patrimonio e participando tamén en xornadas tanto nacionais como internacionais. A diocese de Lugo, desde fai ano e medio, é socia do, a ver se o pronuncio ben, Future for Religious Heritage, unha asociación europea que se dedica ao coidado e á promoción de todo o patrimonio religioso en Galicia, en a nosa diócesis especialmente. Pero tamén no campo de estudio da investigación, pois ademais de publicacións propias, de estar presentes en moitos congresos académicos, en seminarios de estudio, tamén a Igrexa en Galicia pois quere mostrar toda a súa riqueza cultural e todo de primeiro grado que se demostra ao longo da historia. Pero non podemos olvidar tampouco a piedade popular, que é unha riqueza grandísima que ten a nosa Igrexa en Galicia, pois a devoción da xente, as procesións, como acaban de mencionar. É verdad que podemos ver hoxe en día que a xente ao mellor non acude masivamente ás nosas igrexas, pero si vai a lugares que para eles son destacados, como poden ser os santuarios, como pode ser facer unha peregrinación, participar nunha procesión. Eso si o sigue facendo a xente. Por lo tanto, tamén temos que coidar moito a piedade popular. Moitas grazas. Dicíamos antes que é importante para que unha sociedade estea ben que as familias que integran esa sociedade estean ben e que é importante, ademais, que a Igrexa siga ofrecendo unha rede de boas referencias cando a situación en casa non está ben por cuestións económicas ou por cuestións doutra índole, pero que moitas veces padecen os fillos e que moitas veces o matrimonio ven auténticas probas de lume para poder resistir a situacións de verdadeira dificultade. Maite e Josecho, matrimonio exemplar, agradecen con moito cariño que a Igrexa lle siga ofrecendo esa rede de apoio que tanto agradeceron nun momento de moita dificultade e que hoxe tamén queren compartir con nós a súa experiencia. Somos Maite y Josecho, llevamos 22 años casados, vivimos en Vigo y tenemos un hijo de 14 años. Nosotros nos conocimos en Pamplona, en una parroquia, y la verdad es que pues fue un encuentro feliz. Como todas las parejas, pues que se enamoran con muchísima ilusión, con muchísimas ganas de casarnos, pero en medio de esta felicidad pues aparece un jarro de agua fría que es el diagnóstico de la enfermedad de Josecho,
Y entonces, bueno, pues tenemos que tomar una decisión. Para casarse siempre hay que tomar una decisión, pero en nuestro caso pues todavía fue una decisión que tenía un peso especial. Aún así... decidimos casarnos. Sí, nuestra vocación era más fuerte, ¿no?, que nuestros miedos, ¿no? Y ahí pues el Señor y el acompañamiento que otros nos hicieron nuestro noviazgo, pues hizo que tomáramos la decisión de casarnos. Nosotros el matrimonio lo vemos como un viaje, una aventura en una barca en la que vamos los dos, en la que hace falta ir preparados, por eso es importante toda esta preparación anterior al matrimonio, y hace falta ir provistos de cosas que te pueden ayudar a navegar, como pues unos remos, a saber tener medios para, en caso de que haga mal tiempo, ¿no? Pues siempre pensamos que el matrimonio va a ser un día soleado y puede ser que haya tormentas y tempestades y tengas que utilizar pues un bote para achicar, un salvavidas. Y en esos momentos de tempestades o de vientos, pues lo importante es no perder la fe, ¿no? No perder la fe en el matrimonio, no perder la fe ni la esperanza, y gracias a Dios, pues la Iglesia pues es la herramienta, ¿no?, que nuestro matrimonio pues nos ha ayudado en muchas ocasiones. En el mar nos hemos dado cuenta que hay más barcas, que no estamos solos, que hay otras barcas con otros matrimonios, y la verdad es que ha sido de gran ayuda. Cuando nosotros no somos capaces de achicar el agua, pues hay otros que vienen y nos ayudan, ¿no? Pertenecemos a un movimiento que es Equipos de Nuestra Señora y realmente es una red en la que nos conseguimos ayudar unos a otros, ¿no? La Iglesia realmente nos pone en relación con un montón de gente que nos podemos ayudar unos a otros. Para nosotros, ser luz en la Iglesia, pues yo personalmente lo vivo de una forma natural. Yo cuando voy con mi scooter, pues bueno, intento sonreír, ¿no? Tenemos un amigo sacerdote que dice que mi scooter es evangélico, ¿no? Porque me ve con él, me ve sonriendo, me ve saludando a la gente con naturalidad, ¿no? Me preocupo por ellos, entonces yo creo que ser luz en la Iglesia, ¿no?, acompañar, dar testimonio, pues es hacerlo así de forma natural. Es algo que podemos hacer todos, es algo con lo que nosotros nos hemos ido dando cuenta que a medida que avanzas en la vida vas viviendo el matrimonio con todas sus luces y sus sombras y puedes ayudar a otros que van empezando el camino a hacerlo y que todos, cada uno en sus circunstancias, puede ayudar a otros a caminar y entre todos pues ayudarnos mutuamente, que es un poco lo que hace la Iglesia. La comunidad nuestra de matrimonios pues es una comunidad que está para apoyarse y para apoyar a otros y hacer este servicio en la Iglesia. Moitas grazas a todos os que compartistes connosco o voso testemunho que nos serviu para poñer rostro ás cifras dunha memoria que, sin dúbida, hoxe sí, respondeu claramente a pregunta que somos e cara onde imos. Para clausurar este acto histórico, ten a palabra o arcebispo de Santiago, Monseñor Francisco José Prieto. Eu penso que a palabra máis adoitada neste momento a todo e a cada un de vos é, sobre todo, grazas.
penso que é o que mellor resume todo aquilo que acabamos de compartir, de vivir e de escoitar. Como vedes, a presencia da Igrexa en Galiza ten unha longa historia, unha longuísima historia. Quizás esa realidade máis continua no tempo que foi e sigue a facer fe, historia e cultura. E sigue a facer en cada tempo e en cada momento da historia facendo presente o que é a razón de ser de toda a Igrexa, o que vimos aquí en rostros, persoas, proxectos, compromisos e accións. É tratar de seguir sendo unha sementeira de boa nova no medio da nosa xente, pero non unha boa nova que non simplemente se escribe con minúscula, sino con mayúscula, que é a boa nova da fe que pon o centro na persoa, a que se lle ofrece un horizonte de trascendencia, pero que se lle recorda que soamente facendo camiño día a día achegaremos a ese camiño final. E ese é o camiño que quixemos hoxe compartir con todos vós. Agradezo precisamente a presencia dos meus irmáns obispos desta provincia eclesiástica de Santiago de Compostela, que como vedes ten o nome propio ademais de Santiago, de Mondoñedo, de Lugo, de Ourense e de Tui Vigo. Pero sobre todo ten o nome propio de todos e cada un daqueles que hoxe, a través dos que estiveron aquí presentes, diron unha testemunha. É xente con compromiso, é xente de cada día, é xente que vive precisamente esa sementeira que recolle nas mans e quere esparcela no corazón da xente. A Igrexa non buscamos cifras, non buscamos datos, non queremos recoñecementos, queremos seguir sendo unha presencia significativa, que non quere decir relevante, sino significativa. Claro que hai luces e sombras onde non as hai. Onde hai tarefa de home sabemos que hai limitación e fragilidade, pero tamén sabemos que queremos compartir con vos, que queremos seguir a facer no medio deste pobo da nosa Galicia, das súas parroquias, da costa, do mar, as rurais, nas cidades, seguir sendo esa Igrexa que quere ser un pobo que camiña no medio dos povos, unha familia no medio das familias, unha presencia nesta realidade social hoxe tan cambiante, tan apurada, tan digitalizada e ao mesmo tempo tan arraigada e tan vinculada ás súas tradicións. Galicia é un pobo emigrante, é un pobo que sabe acoller e escoitar e descubrir novas realidades. A veces dinos que somos un pobo silente, que non se sabe se subimos ou baixamos. Claro que subimos e baixamos, solamente que temos o que descubrir. No corazón dos galegos a Igrexa sigue a estar e sigue a decir que hai unha fe que temos que compartir, unha fe que se propón, unha fe que se comparte, unha fe que quere achegarse ao corazón de todos. E como decimos aos peregrinos que se achegan a Santiago ou que se achegan a calquera lugar, ese Ultrella e ese Susella é unha invocación de aquí a toda a sociedade galega. Miremos sempre máis arriba, miremos sempre máis adiante. Deixémonos dises marcos da nosa terra que ás veces tanto nos limitaron e descubramos que somos unha sociedade aberta na que a Igrexa tamén se quere facer presente. Grazas a todos os que hoxe estuvestes aquí connosco, Igrexa, sociedade civil, política, medios de comunicación, gracias por facerse hoxe eco no medio de nós e que saibades que aquí hai unha grande familia que ten moitos rostros como un mosaico cheo de moitas teselas nas que todos formamos parte e todos queremos aportar. Seguimos nesta gran labor, seguimos adiante e queremos seguir sendo testemunhas precisamente dunha sociedade que necesita máis que nunca albergar, como dicía Dante cando falaba de Santiago, unha esperanza que aquí ten que renacer de novo. Seguimos nesta aposta, seguimos facendo camiño día a día. Moitas grazas a todos por compartilo connosco. Ultrella e Susella a todos. Gracias.